de comenzar este acto no que vamos a presentar a candidatura que, como ben dicían eiquí, acadará o goberno no noso concello o día 22. Teñen todos iles os tres requisitos que Max Weber preconizaba para un bon político. Primeiro, amor apaixonado pola causa. Segundo, ética na súa responsabilidade. E terceiro, mesura nas súas actuacións. É tamén unha candidatura fundamentalmente de traballo e seriedade, con xentes honestas e conocedoras da problemática municipal, con amplia capacidade de xestión, como obviamente teñen ben demostrado nas súas profesións, e son tamén bos representantes dos barrios e parroquias de Monforte. Dentro del ayuntamiento que se dedique exclusivamente a la promoción económica. Y por otro lado, tendríamos otro campo importante que sería el de la prospección fuera del municipio de aquellos proyectos a los que pudiéramos incentivar para que se radicasen en la zona. A educación e a cultura son esenciais para os nosos nenos, porque eles son o futuro de Monforte e teñen dereito a vivir e traballar na súa cidade. Só co voso apoio podemos conseguilo. Pensa o que votas e vota de acordo co que ti pensas. Deposita a túa confianza nas persoas que forman parte do partido que mellor se identifica coas túas ideas e coas túas conviccións. No partido no que desde sempre confiaron a maioría dos galegos. Por un goberno local forte e que saiba defender os intereses do noso municipio de forma unida, vota Popular. Podemos decir que aquí hai un equipo de xente nova, de xente que quere traballar polo futuro dos seus fillos e que dende logo está disposta a facelo e que quere apostar por Monforte. O que pasa que desgraciadamente, temos unhos gobernantes malos. E eses gobernantes que levaron ao país a donde está, en Monforte chámanse Severino Tomé, Tomé Severino. Unha cousa e a outra son a mesma. Simplemente, que unhos avergónzanse dos outros e non se atreven, nin teñen a valentía de presentarse diante da sociedade xuntos. Pero cando o país está sufrindo, cando o país está sufrindo o que está sufrindo, a min paréceme que é unha inmoralidade, que é unha falta de lealtade enorme con este país, que se estea a dar o que se está a dar nalgúns casos. E eu, unha vez máis, vou a repetir o caso que estou vivindo todos os días nesta provincia, que é o da Diputación Provincial de Lugo. Mirad, o goberno da Diputación de Lugo cóstanos tanto como o goberno da Xunta de Galicia. O sueldo do señor Besteiro e dos diputados nacionalistas e socialistas que con el conforman o goberno cóstanos a todos os lucenses 638.000 euros ao ano para manexar un orzamento de 92 millóns de euros. E o sueldo do goberno que preside Núñez Feijóo, que manexa un orzamento de 10.000 millóns de euros, 10.000 millóns de euros frente a 92 millóns de euros, o sueldo é prácticamente o mismo, 700.000. Rodríguez Barreira. Gracias por contribuir a mantener una tradición monfortina que se remonta al siglo XVI. Y es que en ese momento estabais dando cumplimiento a un voto, a la renovación de un voto de bendición y protección de la tierra de Lemos, que tiene origen en 1598, cuando el valle sufrió una gran peste que desapareció milagrosamente después de una gran tormenta. Una tradición que, independientemente de las creencias religiosas de cada uno, nos es propia, nos distingue y forma parte de nuestro acervo cultural, y por eso mismo es digna de preservar. Lo mismo podríamos decir de la festividad de San Antonio o del propio cruceiro, seña de un barrio y muestra del importante monasterio que allí hubo. Por eso, trabajaremos para que ese patrimonio no se perjudique con actuaciones aisladas o carentes de rigor. Promoveremos actividades culturales que permitan recuperar nuestra historia, tan rica y destacable, que en cualquier lugar serviría como reclamo turístico en sí misma. Queremos una ciudad para vivir, que sea cómoda y segura, pero también funcional y atractiva para el habitante y para el visitante. y que disponga de las mejores instalaciones y servicios sanitarios, sociales, educativos, culturales, de ocio, y que nadie lo dude en este punto. Nosotros trabajaremos como el que más en defensa de la mejor sanidad pública posible para los monfortinos. Esta candidatura que hoy se presenta sabe que nuestra prioridad es trabajar para conseguir el desarrollo y promoción que nuestra ciudad necesita. Todos conocemos la tan repetida historia de una empresa o una fábrica que se quiso instalar y no lo hizo en Monforte porque no se le dieron facilidades. Y todos nos preguntamos impotentes, ¿cómo es posible? Eso que ya es grave, ahora es peor, porque ya no se trata de que empresas foráneas no encuentren propuestas atractivas para instalarse en nuestra ciudad. Ahora estamos asistiendo al fenómeno contrario incluso, que emprendedores monfortinos instalan sus empresas en ayuntamientos limítrofes. Por tanto, algo o mucho se hizo mal en estos 8 años al no dar continuidad a grandes proyectos como el del Puerto Seco. Peor si cabe, al no ser capaces de captar empresas foráneas. Pero la gravedad se vuelve extrema si no somos capaces de conservar las propias, y ejemplos hay de sobra en polígonos cercanos como el de Bóveda. Y yo quiero que hoy Candela sepa que lo que su madre y los demás candidatos del Partido Popular quieren hacer es algo verdaderamente importante. Consiste en trabajar para que niños y jóvenes como ella, una vez formados y preparados, puedan encontrar aquí, en su ciudad, un lugar para vivir y trabajar. Hace poco tiempo, en este mismo auditorio, otro candidato dijo que no se debía a ningún partido. Yo quiero señalar que no es lo mismo deberse a alguien que estar respaldado por alguien. Y no es lo mismo tener respaldo que no tenerlo. Esta candidatura que hoy se presenta no llega aquí huérfana de apoyo, sino que concurre bajo las siglas del partido que cuenta con el respaldo mayoritario de los gallegos y que en breve seguro contará con el de todo el país. Evidentemente, presidente, ya lo sabe, Monforte es un lugar que cuenta con recursos propios importantes, pero que necesitamos el apoyo y el respaldo necesario para iniciar un camino que permita a la iniciativa privada procurarnos el desarrollo y el progreso que todos esperamos. Querido presidente, Monforte es popular. Aunque no se noten los resultados de las últimas elecciones municipales, Monforte es popular. Lo demostró en las últimas elecciones autonómicas y en las últimas elecciones nacionales. Y yo creo que lo va a volver a demostrar el 22 de mayo. Así que, llegados a ese punto, necesitaremos el respaldo necesario, como aquello que pedíamos al santo de la protección de estas tierras. Así que, querido presidente, nosotros vamos a responder, Monforte va a responder. Pero cuando llegue ese momento, cuando esta candidatura se encuentre en disposición de demostrar que es capaz de hacer algo importante por esta tierra, esperamos encontrar el apoyo y el respaldo necesario. Muchas gracias a todos. La protección del santo desde el siglo XVI, 4 siglos, ya casi 5. La van a seguir necesitando ustedes, pero aún no siendo santo, sí me gustaría comprometer y prometer que si nos dan la ocasión, si nos dan la oportunidad, si les dan la oportunidad a esta compañera y al resto de compañeras y compañeros, les puedo asegurar que de la misma forma que el Partido Popular hizo cosas buenas, importantes para Monforte, el Partido Popular y Julia Rodríguez va a volver a hacer cosas buenas e importantes para Monforte. Muchas gracias. Que gobernar con diñeiro o sabe facer calquera, o saben facer os nacionalistas e os socialistas. Pero gobernar sin diñeiro, ese é un pouco máis complexo. Gobernar non é gastar, gobernar é administrar. Estamos gobernando con 1.600 millóns de euros menos que o goberno anterior. Estamos, sin embargo, creando máis servicios públicos que o goberno anterior. E estamos pagando as facturas en menos prazo que o goberno anterior. Nos vamos a traballar. E do mesmo xeito que fomos capaces de ganar limpiamente o bipartito, que en paz descanse, seremos capaces de gañar limpiamente os nacionalistas e os socialistas en Monforte, porque temos candidatura. Porque temos equipo, porque temos xuventude, porque temos formación e porque temos unha candidata que non necesita dedicarse á política para seguir sendo unha excelente profesional. Hai outros que non poden decir eso. E por eso, amigos, estamos en época de vacas gordas. Non solamente gastaban o presuposto, senón que deixaban todo de ver. En España non hai un solo quilómetro de AVE que este pagado nos últimos 7 anos. En España non hai un solo quilómetro de autovía que se pagara nos últimos 7 anos. Non hai un solo metro dunha superficie aeroportuaria, dunha pista dun aeroporto que este pagado nos últimos 7 anos. Por estar, non están pagadas ningún só quilómetro das aceras que fixeron co famoso Plan E. Plan E, que significa facer aceras, beirarrúas e xardíns, eso sí, as mellores de Europa. Si 15.000 millóns de euros, preto de 3 billóns de pesetas é o que nos gastamos nas aceras, eso sí, deixámolas sin pagar. Esta legislatura será a legislatura do Porto Seco. E non faremos o Porto Seco dentro de non sei canto tempo, este mes. Este mes adxudicaremos as obras do Porto Seco e son 4 millóns de euros. Amigos, non deixaremos a deber a vía de alta capacidade do corredor entre Monforte, Sarria e Lugo, que realmente se convertirá nunha calle. Nunha calle donde dende Monforte a Lugo chegaremos en 30 minutos. E aí empezará a cambiar o destino de Monforte. E ese Porto Seco necesita accesos, e licitaremos os accesos. Os accesos para conectarnos coa Nacional 120 e os accesos para conectarnos coa Ronda Leste. Pero necesitamos máis cousas e necesitamos unha estación de agua potabilizadora e nós poñemos a disposición do Concello e de Acuanorte casi 3 millóns de euros para iniciar esta potabilizadora cando sexa necesario. Acabamos de poñer en marcha a residencia da terceira edad, máis de 200 prazas. É moi fácil construir e deixar todo a deber. E ese hotel comercio terá 8 vivendas. E esas vivendas se adxudicarán ás familias que cumplan os requisitos das vivendas de promoción pública. E este casco histórico de Monforte que empezamos a renovar e que seguiremos renovando, actualizaremos e rehabilitaremos outras 22 vivendas. E xa temos comprometidos 70 postos de traballo, cun investimento de 20 millóns de euros. Porque hai unha empresa, Pacadar, que se vai a instalar aquí. Dicen algúns socialistas que conseguiron eles o investimento. É unha pena. É unha pena que cando estuveran gobernando lle denegaran a subvención para instalarse en Monforte. Neste momento, a Consellería de Economía e Industria confirma a subvención para que esta empresa poida crear 70 postos de traballo en Monforte. Que nos queren dar leccións de hospitais públicos, algúns que se foron a unha manifestación en favor da sanidade pública son os mesmos que nos denuncian diante o Tribunal Constitucional simplemente por comprometer que ante dous medicamentos iguais non pagaremos o máis caro, senón o mellor. E esos mesmos son os que defenden a sanidade pública? No. Esos son os que defenden os grandes laboratorios e as grandes multinacionais. Esos son os mesmos, os que están dicindo en Monforte unha cousa e facendo a contraria. Por eso, cando se fala de público, público é ahora. Público é ahora porque se fai máis actividade, porque se fan máis intervencións, porque a xente espera menos, porque se fai máis consultas e porque os profesionais van a defender o Hospital de Monforte. E o Servizo Galego de Saúde tamén. E o Partido Popular de Monforte tamén. E o presidente da Xunta tamén. Por eso, amigos, vamos a seguir co Hospital de Monforte e vamos a crear emprego en Monforte e vamos a facer infraestructuras en Monforte e vamos a manter os servizos sociais en Monforte.